logo empezamos con música. Entonces, imos empezar esta presentación cunha actuación das cantareiras, esta representación das cantareiras da Real, que tocan, van cantar unha melodía que se chama De Camiño de Larouco. Larouco é onde tocan moito Provenza. É un canto dirigido a unha señora que ten 25 anos e é emblemática, a señora Capita de Entellais. Entonces, vamos a conocer este canto. Bos días a todos e a todas, benvidas e benvidos, grazas aos medios por acudir e darlle repercusión a este evento, a todos os que nos siguen por streaming. Para a Deputación de Ourense, pois a verdade é que é un placer un ano máis presentar o seu concerto de Nadal da Real Banda de Gaitas da Deputación de Ourense, fundada e dirixida por don Xosé Luís Foxo. Temos a sorte de contar co señor obispo, don Leonardo Lemos, e ca alcaldesa de Larouco, dona Patricia Lamela. Moitas grazas por estar. No nome do presidente don Luís Menor, pois dar as grazas a todos os que colaboran neste evento e grazas pois a labor da Real Banda e a todos os seus integrantes pola labor que fan e polo traballo que realizan, porque a verdade é que na víspera de que no 2025 pois ao Día das Letras Galegas pois se dedique á tradición oral e ás cantareiras, pois é ben sabido que a Real Banda de Gaitas pois fai unha labor encomiable nese aspecto. Entonces, en nome do presidente da institución e de todos nós, pois moitas grazas pola labor. Vamos ir dando paso ás persoas, mismamente.
Como queira. No, señor obispo. Perfecto. Bos días e moitas gracias pola vosa invitación para facer, como todos os anos, pertos do Nadal, esta presentación do concerto de Nadal da Real Banda de Gaitas da excelentísima Deputación de Ourense. Expresar os meus parabéns ao maestro Foxo, porque recupera casi constantemente pezas da nosa historia cultural galega, en este caso de un fermoso canto de Camín vou para Larouco, que en realidade é un canto de Nadal. Deste xeito, o que está facendo o maestro Foxo ca banda de gaitas da excelentísima Deputación Provincial, o que está facendo é recuperar parte da nosa historia, da nosa cultura, e poñela en valor por medio da Real Banda. Eu expreso o meu agradecemento porque sempre vencellas este concerto ca delegación episcopal para a vida consagrada. Hai aquí un hermanamento moi curioso dende que eu cheguei a esta diocese fai xa 12 anos. Pola miña banda agradezo a invitación, expreso os meus parabéns. A señora alcaldesa de Larouco vai me permitir que non poda asistir, espero que asista don Jesús, porque aínda que somos da mesma provincia, aí territorialmente divídense as nosas dioceses, pero vivimos un espírito de fraternidade que é a fraternidade. Eu aprendín na última visita que pude facer a Quito, co ocasión de un congreso eucarístico internacional que celebrouse este ano en Quito, en Ecuador. Aprendín un lema que me está facendo moito ben para min e sempre o expreso a todos. O lema é fraternidade para sanar o mundo. Eu penso que necesitamos suliñar aquilo que nos vencella a cada un de nós, e o que máis nos une é sentirnos irmáns, e dun xeito especial neste tempo de Nadal. Creo que o sentimento máis fondo que temos durante estes días, sexamos moi crentes, pouco crentes ou nada crentes, pero a realidade do Nadal parece que fai crecer en nós esos anseos, estos desexos de ser máis irmáns, de coidar a fraternidade, porque é a medicina que hoxe pode sanar un mundo que necesita paz, comprensión, tolerancia, apertura, e dun xeito especial a apertura tamén á trascendencia, porque de aí ven ese desexo fondo no corazón do home e da muller para ser máis fraternos. Grazas a todos vós, grazas aos medios, e grazas á Deputación Provincial porque sempre patrocina todas estas realidades culturales. Aínda está vivo na miña memoria a participación da Real Banda ca ocasión da canonización do Juan Jacobo Fernández, un home da nosa terra que foi proclamado santo polo Papa Francisco o pasado 20 de octubre. Ali atopámonos tamén en Roma, en unha praza do Vaticano ateillada de xente que casi non deixaban sentir a famosa Real Banda, pero cos seus sons fixéronse presentes tamén ali. Grazas, moitas grazas e parabéns neste momento. Bueno, pois un poquinho en consonancia que non é o meu obispo, teño que decir que aunque sea de Ourense... Pero son obispo da Igrexa Católica, así que xa sabes. Pero, bueno, é unha maneira de conxugar os dous obispados, porque, bueno, nos, aunque somos da provincia de Ourense, pues, pertencemos ao obispado de Astorga, é así un medio camiño, estamos a medio camiño de unha diócesis a doutra, bueno, me alegro moitísimo de que Foxo e a Deputación pensaran na Larouco para facer este gran concerto de Nadal, porque escoitar a Real impresiona sempre, pero escoitala dentro da Iglesia de Larouco pois sona moito mellor. Moitas gracias, Foxo, por pensar en nós, por pensar en Larouco. É unha mágoa que non pode asistir. Porque hai que estar en moitos sitios. A verdade, son unhas fechas moi bonitas para todos e moi cheas de, bueno, pues todos temos algo que facer neses días, entonces agradezco de todas formas aos membros da Real que acudan a Larouco, a Foxo e a Deputación, a noso presidente. E ali nos vemos. Bueno, pois terei que dicir algo sobre Deberías. o tema. Bueno, como sempre, para min é unha ledicia nestas épocas poder facer esta actividade. É unha actividade que naceu ca Escola de Gaitas
e a Escola de Gaitas ten como filosofía levar a nosa música e recoller tamén a nosa música precisamente nos lugares onde máis o necesitan. Creo que Larouco está necesitado destas cousas, como están outros lugares que se están quedando despoblados de Galicia e de Ourense. Teño que dicir que procuramos desde a Escola de Gaitas fazer as cousas con filosofía e honrar a xente que nos transmitiu estes saberes. Neste caso, facémolo en homenaxe a unha cantora de Blandina de Cotarós, pertenece ao Concello de Tribes, é unha das mellores voces de Galicia, precisamente o que dicía Marcos este ano que ven, que se lle dedica as letras galegas por fin ás cantareiras, que levo eu cuitado moito por isto. Entonces, creo que desde a Escola de Gaitas debemos ter o arquivo audiovisual máis grande seguramente da península, que levamos toda a vida recollendo cantares e manténdoas aí. Por lo tanto, hai que dicir que o contexto de Nadal, digamos, os mestres de capela dos séculos XVI, XVII, XVIII e XIX, entre as súas obrigas era compoñer cánticos de Nadal. E non solamente mantuveron a música, os gaiteiros refuxiáronse na iglesia, porque durante o Santo Oficio, o Imperio do Santo Oficio, está prácticamente prohibida a música profana. Entonces refuxiáronse tocando marchas profesionais, os mestres de capela tiñan a obligación de compoñer unha cantiga, e de feito nas catedrais de Ourense, Tui, Mondoñedo, Santiago, por suposto, eses mestres de capela compuxeron esas cantigas e non somente potenciaron, sabemos, é importante, a música, senón tamén a lingua. Agora que está tan necesitado o galego de preservar, digamos, a súa identidade, gracias a estes concertos de Nadal estamos colaborando para manter vivo as nosas tradicións. Por eso, dentro da filosofía do evento, é moi importante a presencia das cantareiras. Aquí podíamos nombrar desde Jacinta de Lentellais, que o servidor lle dedicou este vilancico. Van estar cantareiras tan famosas, desde Jacinta, Isabel de Arcos, digna tamén de Tribes, Ciuca, Rogelio da Aceveda. Para mí son os máis importantes, porque temos, Blandina xa dixamos que dedicábamos o evento. Para mí é o apartado máis importante do concerto. Seguramente a xente vai por Vela Real, sin embargo, para min este é o lado importante, darlle dignidade a esta xente que nos transmitiu o coñecemento a través da tradición oral, e a parte de Lucía Pérez e seu irmão, que son os artistas invitados, que precisamente dentro do repertorio van facer uns cantares de égloga operística que nós pretendemos presentar para este ano que ven. Digamos, é un dos traballos que a Real, desde a Escola de Gaitas, queremos presentar despois de casi 40 anos facendo cousas, publicando discos. Isto queremos que sea un pouco a conclusión deses 4 decenios do noso traballo. Señor Obispo, imos empezar o concerto ca marcha procesional Mártires de Damasco. Precisamente esa música que compuxemos con motivo da presencia da Real en Roma, pois vai abrir este concerto. E, bueno, espero que, como sempre, que sea un momento agradable para a xente de Valdeorras. Esperemos, señora alcaldesa, que collamos no templo e que teñamos calor ese día. Pois non creo que non creo que... Bueno, pois poñeremos unha cámara fora. Pero bueno, habrá que facer algo. Algo temos que pensar. Vamos a estar, eso sí. Eso. E espero que sea un momento máxico dentro da tradición da música de Nadal. Facémolo con moita ilusión. E bueno,
e os esperamos a todos. Algunha pregunta que teña a nosa presentadora, que está aquí Monse, que é a mellor conocedora do noso humilde traballo, que nos fai unhas presentacións fantásticas porque o noso tema. Está tamén Quique, que é o que leva o tema do streaming, porque transmitimos sempre por streaming, porque no fondo o que pretendemos é ese mensaxe de alegría que trouxe o Niño Deus á terra, e iso é o que queremos tamén transmitir, traballar un pouco de a parte do divertimento que leve con filosofía, que leve esta filosofía de alegría e ao mesmo tempo transmitir coñecemento, se podemos. Muchas gracias. Agora actuades outra vez as cantareiras, sí? Imosles facer un cántico que se chama, como se chama? O Gaiteriño de Adrada. Isto é un pouco a conclusión desa época operística. É un gaiteiro que era cego, foi a Belén, e aí le preguntou a Virxen María onde viña, e dixolle que viña do Fisterra, Galicia, e o gaiteiro que era cego volveu con vista. E aí está ese cantar que empeza Marco tocando como se viñera de Belén. Entón, significamos, ¿no? Ave Maria, o gaiteiro
Moi ben. Pois, Moitas grazas. a parte dos artistas que nombramos, vai estar tamén a coral Candea de Viana, que son como uns 40 componentes, de tal maneira que imos ser como uns 80 artistas, máis ou menos, 80. Entonces, se pode preparar, señora alcaldesa, para... Non sei onde vamos meter os artistas e os invitados. Sí, sí. Bueno, Mira por que un hai día Instagram. que sea a capital da Arouco da música de Galicia. E bueno, pues feliz Navidad a todos, ¿verdad? Muchas gracias. E hai que decir que a Deputación de Ourense sempre levou a bandeira da cultura de Galicia. A semana que ven nos presentar o Anuario da Gaita, tamén é digamos, unha publicación científica o máis importante que hai nos estudios das cornamusas. De maneira que aquí non paramos. Bueno, Yo nos día fuerte para seguir traballando. Sen tocar. Moi Gracias, ben. López. Moitas grazas a todas e a todos. Bos días. E boas festas. Que non nos vemos. Moi ben.